A primeira das actuacións enmarcada na liña de axudas da Xunta para a mellora das infraestructuras turísticas consistiu na instalación deste grupo escultórico da Santa Compaña, elaborado polo artista Nuco Losada. A instalación dun grupo escultórico da Santa Compaña a cargo do escultor Nuco Losada, que representa varias pezas do Alba de Gloria de Castelao, dos persoeiros de Rianxo e máis de Galicia que están sinalados nese libro, unha pequena escolla, e realizouse nun paseo onde acompaña a Castelao, a Manuel Antonio, a Rafael Dieste, a Brea Segade, e realizouse ese pequeno grupo escultórico que eu creo que embelece o que é o paseo marítimo, non? Dentro desta axuda ten tamén a súa iluminación, e eu creo que dá un toque diferente, unha idea de tránsito que ten a Santa Compaña, tamén aquí queda nunha zona de tránsito, de paso e de subida á zona da Carballeira. Nos próximos días procederase tamén a instalación de 3 novos monolitos referidos a Faustino Rei Romero, que encarecía aínda dun espazo no Paseo da Ribeira xunto a outros ilustres rianxeiros. Había unha falta de varias do que son os azulexos que compoñen as esculturas de varios referentes literarios de Rianxo que se van sustituir para que luzan un novo aspecto, este aspecto renovado, máis 3 monolitos novos dun poeta que faltaba, que é Rei Romero. Faustino Rei Romero era outro dos referentes tamén literarios de Rianxo e non tiña o seu espazo no que é o paseo marítimo, non? Entón, agora tamén, con esta axuda, con esta subvención, ademais do grupo escultórico de Nuco Losada, tamén se instalarán, agora están mesmo nestes días, eses 3 paneis referidos a Faustino Rei Romero, máis uns paneis interpretativos tamén do que é o propio paseo, do que constitúe, da fauna, da flora, uns elementos que axuden a interpretar, a ver a carpintería de Ribeira, nos van a axudar a entender o que ali hai, non? Por último, o Concello instalará varios puntos de luz nun treito bastante escuro do paseo, o que permitirá prescindir das grandes torres instaladas no seu día.